Pero aquí dixete cuatro, xa se descubriran os tempos de demócratas, entendendo. Eu dixen, igual dixen demais, porque non son químico, que a proposta de a palabra átomo de feito, que é a palabra grega, provén desa época. Eu non sei se, desde un punto de vista máis formal, seguramente o que eles falaban de átomo non é equiparable ao átomo actual, porque eles falaban de átomo indivisible, de feito, sin unha subestructura, pero é eso. Eu preguntaba, desde demócrata, antes de Cristo, me parece, hasta 1969, no, eu, o sea, creo que vamos, é bastante indiscutible que a evolución científica que había na época dos gregos sufriu un parón, bueno, por motivos seguramente religiosos, non nos recuperamos ese parón ata pues, o Renacemento, onde a partir de aí pues, volvimos a poñernos en marcha. Seguramente, si non tivera sucedido eso, pues, igual agora estábamos xa vivindo en Marte ou por aí, pero... Esto prodúcese si los astros están en tal posición. No tenían ni idea. Falaban por falar. Eso incluso se puede interpretar que eran monjes que aplicaban aquello de que la religión con respecto al ser humano nace sin pecado, peca y la religión debe salvarlo. Pues metales pasa lo mismo. E o único comentario que era salvable, por decirlo que ponía, era o ouro. Eles inventaron a pedra perigosa para transformar todos os metales impuros no único que era puro. Parece que hai unha certa correlación en esa forma de pensar, non? É por lo menos a idea que tiñeu. Sí, eu creo que calquera dos meus compañeros de mesa están moito máis cualificados que a min para... Bueno, a alquimia ten moito que ver con aquí. Sin alquimia non teríamos chegado aquí. Todo canto fixeron os alquimistas, desde o punto de vista da preparativa, toda a instrumentación foi aproveitada posteriormente na química. Que ten connotación religiosa, sin duda. O elixir da vida e o mismo concepto de pedra filosofal é religioso. Eles tiñan que ser puros, pero entrar na alquimia non é un pouco obxectivo noso. Se queres, algún día lle pides ao Consello de Cultura Galega que monte unhas xornadas sobre alquimia e química, e aí poderemos contar cosas, e aí eu e outros que estamos interesados no tema poderemos falar. Pero a pregunta túa, de Demócrito, sí, Demócrito foi o primeiro que se ocurriu falar deso. Igual que en esa época aparecen os elementos químicos. Os elementos químicos son filosóficos. É a terra, é a auga, é o aire e é o fuego. Son os catro elementos químicos que aparecen na historia. Despois, bueno, eu non creo que teña tempo de nada disso, pero sí que non teña nada que ver cos elementos. Hasta o século XVIII, Lavoisier non desmonta esas ideas. Lavoisier é o primeiro que dice, non, a auga non é un elemento químico, hai moitas augas con composicións distintas. Incluso chega a demostrar que está integrada por oxígeno e por hidróxeno. E a partir de aí se empeza, pero a connotación do que era alquimia, do que a filosofía, porque a alquimia non é occidental, a alquimia ven do Oriente Lonxano. Non sabemos nada da cultura chinesa, da cultura india, de cal é a súa aportación, pero dali nos chega a alquimia, hasta que os griegos a fan propia. Ya pasan ao faraón, ya pasan a Egipto, e dai chega a Europa. Pero, en fin, perdón que te corte, máis preguntas por aí? Sí? Cando falabas da nucleosíntese e da aparición dos protóns e neutróns, coñécese ou sabe o ratio no que se formaron protóns e neutróns? Quero dicir, saberías? Ou podes... Eu diría que por igual, porque en principio quarks U e D había a mesma cantidade,
E dado que uns son us e outros des, e ao revés, o que sucede é que o neutrón o neutrón é estable dentro do núcleo, pero non é estable cando está fora. O neutrón ten unha vida media limitada, uns minutos, e despois despois acaba decaendo a un protón, a un electrón e un neutrino, no que se, bueno, dentro do átomo, do núcleo, de feito, eso tamén acontece, o que se chama decaementos beta, que é unha das posibilidades que ten un elemento de transformarse noutro, unha parte da relatividade é beta, e por lo tanto, desde ese punto de vista, os protóns hai máis porque os neutróns pouco a pouco iban se transformando noutros protóns, pero sí que había unha constante produción de neutróns que máis ou menos iba mantendo ese balance, pero si pensas, cito xa unha pregunta, hai unha masterclass que bueno, unha actividade que facemos con alumnos de secundaria, e unha das preguntas que se lles fai ao final sino corpo humano hai máis quarks U ou D. E é unha cousa que a xente que lle custa moito responder porque, bueno, a intuición non está moi clara ao respecto. Ao final, bueno, se faz as contas, dices, bueno, temos oxígeno, tens que fazer as contas tendo en conta que temos H2O, que é moita auga, e a auga tens que fazer a conta entre protóns e neutróns, pero vamos, parece a intuición, parece dicirnos que é a mesma, onde claramente ao final acaba vendo máis us. Pero, bueno. A miña duda era se iso tiña relación coa abundancia que existe no universo, a relación que existe entre a cantidad de hidróxeno e de helio. Perdón, repite isto último, que non... Eu quería saber se a proporción na que se formaban protóns e neutróns explicaba ou tiña relación coa abundancia que hai no universo entre hidróxeno e helio. A ver, o helio, ao final, como comentaba antes, é un subproducto da fusión de hidróxeno. Quer dizer, ti precisas... Entón, ten sentido que haxa máis... Se é máis fácil... Energéticamente, se queres formar hidróxeno, por exemplo, precisas un protón, mentre que por outro precisas unha componente adicional. E o neutrón en sí mismo, solo, non pode existir, porque o neutrón non ten carga eléctrica, entón non podes ter un átomo ou un núcleo atómico formado solo por neutróns. Entón, desde ese punto de vista, pois, eu diría que sí, que ten razón. Mais? Eu teño unha pregunta para todos os que estades na mesa, que é por que cando nos falan en secundaria da tabla periódica e estas cousas, falanos dunha maneira tan técnica que non nos parece atractivo. Sen embargo, se nos falaran destas, así como estades contando vos, nos falaran, pois, a tabla periódica na vida, a tabla periódica en materiales, uso cotián, eu non sei por que non empezan por aí, máis que por lo técnico. Gracias polo que a louvanza que nos botas. Eso pretendemos, non? Estas jornadas queren chegar ao aula para que os profesores, pois, se teñen que cambiar na concepción de presentar a química aos alumnos, que o fagan. Entendedes ahora por que decide a UNESCO que este ano sea o Ano Internacional da Química, o Ano Internacional do Sistema Periódico? Porque non chegamos á sociedade. Mirade como engancha o que dice Xavier. En canto Xavier empeza a falar de a filosofía do universo, do orixen do universo, eso engancha, como enganchou Carl Sagan hai 25 anos a todo o público contándolle como era a física do universo. Pero os químicos non o sabemos contar, non somos capaces de trascender desa forma. Xa quixéramos, pero bueno, aquí os compañeros da mesa que siguen dicendo, eu querería que a química fora vida, non? Que a xente se entusiasmara coa química como me entusiasmei eu cando era aluno e cando fui profesor. Aida, gracias pola túa pregunta. A ver, eu cando facía a presentación, eu decía que a tabua periódica nos pode servir tanto para xente de química como para xente de non química para falar, como decíamos, de feminismo, porque hai moito máis, Mari Xosé solo comentou un pelín, porque, bueno, era o tempo que tiña, pero hai moitísimo máis detrás da tabua periódica, de música, que nos comentarán despois, que é unha parte moi, moi agradecida, pero pintura, historia, moitísimo de xeografía. Pero as persoas que nos interesa o tema, pois levamos tempo traballando niso, pero eu tamén
quero falar a favor do profesorado de secundaria, que moitas veces tamén estamos como un pouco, igual que na universidade, un pouco atadas, atados, un pouco polos calendarios, un pouco polos programas, e a veces eu, por exemplo, que dou clase na facultade, che dei clase a ti, por exemplo, e non me puden explayar con cousas deste tipo, porque tiña que ir a outros, ainda que sempre vos trataba de meter e sempre incidir polo campo que a min me creía que era importante, que a vos tamén, para vos, para a formación integral, que era moi importante, porque cando se presentaban aquí as xornadas, falaba a presidenta Charo da importancia da cultura científica. Pero temos que realmente non estar illados nos nosos centros, nos nosos laboratorios, nos nosos despachos, sino que a cultura científica é moito máis, é cultura. E dentro desta ciencia, para nós esta ciencia é apaixonante, e detrás hai moitísima cultura, cultura con maiúsculas. Pero eu tamén entendo que hai outras dificultades e eu creo que a maioría do profesorado está motivado e formado, pero moitas veces pois ten que andar con uns calendarios que non lle permiten facer o que seguramente máis lles gustaría ou apetecera. Non sei se me escoita. Sí, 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 sí. Que non se valora tanto a cultura científica, o sea, non sei. É certo. Hai xente que, por exemplo, non sabe quen é Mendeleev, pero a lo mellor un escritor que non é moi coñecido sabe quen é. Sí, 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 totalmente de acordo. Por lo que decía Manolo, que temos que transcender, chegar, realmente chegar á sociedade, pero dende todas as áreas, dende todas as áreas de ciencias. Tamén é certo que podemos coñecer máis facilmente a un xogador de fútbol ou un participante de un reality, é dicir, está sempre aí nos medios, entón é máis fácil chegar que a chegar ás científicas e científicos, non? Porque quizáis tamén moitas veces temos un problema para comunicar, transmitir, porque, por exemplo, aquí Xavier nos estaba comentando, non? Pois el traballa no CERN e os que fan son experimentos complexos, ou que nos podemos facer no laboratorio, e claro, necesitamos ser capaces de dicir eso de unha maneira sinxela, que nos medios se reproduza de unha maneira que a xente poida entender, e ás veces pois, nos falta un pouquinho esa canle, mellorar esa canle de comunicación. Ás veces tamén os periódicos, como os periodistas, como non entenden moi ben do que se fala, dan ya volta os títulos, porque eu fixen outros cursos de divulgación, e falábamos disso, que le dan a volta os títulos e di xustamente o contrario, ou ás veces son como moi temistas, porque descubrís unha molécula que cura o cáncer, e realmente non é exactamente iso. Claro, porque é que a ciencia, para dar un gran titular, necesita anos e anos e anos, é unha carreira de fondo, é un traballo de moitísimo tempo, entón, non podemos dar eses grandes titulares. E claro, dende a prensa tratas de chegar ao público pois con eses grandes titulares. Xavier, quería... Sí, no, só por comentar un par de aspectos respecto ao que decías. Por un lado, respecto ao que comentabas ao comezo, é que é un reto moi grande. Comunicar é un reto e é unha cousa moi difícil facelo, é moi difícil facelo ben. Afortunadamente, creo que sucede que ao final a ciencia require investimentos, eso require convencer os gobernos, require convencer a xente que non ten pues, base científica, pero tanto é unha cuestión xa de interese para nós ser capaces de comunicar e de explicar o que estamos a facer, porque se estamos pedindo diñeiro, o lógico é que a sociedade, pues, ese esforzo económico, pues, entenda en que está a investir. Entón, desde ese punto de vista, eu podo dicir que en todos os ámbitos, cada vez o cantidades, por exemplo, nos grandes laboratorios hai persoas que se adican única e exclusivamente a divulgar. E iso é unha cousa que antes era impensable e é unha cousa na que estamos a mellorar. Iso por un lado. E por outro, referente ao que comentabas da cultura científica e tamén relacionado ao que falas dos xornalistas, creo que hai un problema, bueno,
aquí, sin ánimo de polemizar, ou quizáis sí, temos un ensino moi dominado polas humanidades. Un pode sair, os xornalistas dos que falabas, fixeron seguramente a súa carreira no instituto sin ver posiblemente conceptos avanzados nin de química, nin de física, nin de matemáticas, nin de biología. Entón, esas persoas son as que despois collen eses titulares no xornal, na prensa, e escriben sin saber. Temos que mellorar ese balance entre ciencias e letras, desde o meu punto de vista, tamén no ensino secundario. Sí. Aquí. Pensabas que algún día chegaremos a ver un elemento Julio? Podedes falar de un... Si a mí me preguntas, no. Xa tuvo tantas oportunidades e xa o vituperaron tanto. Joliot e Irene Curie eran comunistas e nunca se avergonzaron de ser comunistas. Estuveron toda a vida na ciencia, facendo ciencia, foron os que defenderon que a ciencia era para todos, que nos descubrimentos que eles estaban facendo do átomo e de transmisión do conhecimento, que a ciencia tiña que ser libre e aberta, que non podía haber fronteiras. Incluso eles se negaron a guardar a información sobre a posibilidad da realización dunha bomba nuclear porque quería que a ciencia debía de ser de todos. E, bueno, pues, os americanos sempre estuveron moi enfilados e o van a seguir tendo enfilados, non chegarán nunca a nada, porque a ciencia, desgraciadamente, non é neutra. Por moito que queran decir algúns científicos de determinada condición ideolóxica que é neutra, non é neutra, somos como somos. Eu non podo negar os meus condicionantes ideolóxicos e os manifestos. Algúns os manifestamos publicamente, outros non os manifestan publicamente. A miña opinión, pero iso é Manolo Dorma. Bueno, podedes opinar sobre isto máis, isto é aberto. Quedan todavía un par de minutos hasta que cheguen os políticos e as autoridades. Sí, pero vades a poder descansar un pouco. Si me permitides, eu queria facer unha pregunta, Javier. Teníamos que preguntarte a as mulleres, pero Feynman, hai uns 30 anos, dixo que o sistema periódico remataba no elemento 137. A mecánica relativista despois dixo que, bueno, que había que afinar os datos que tal vez no 190. Tites algunha idea, porque eu son un neófito, tienes o experto, tens algunha idea de si o sistema periódico se vai acabar ou non? A ver, eu teño que decir que eu son físico de partículas, non físico nuclear, o cal é unha pequena diferenza respecto á miña capacidade de resposta, pero bueno, podo intentalo. A ver, a pregunta ten dos xeitos de enfocala. Un é o xeito da cuestión técnica e outra cuestión puramente teórica, non? Desde un punto de vista teórico, o que di Feynman, como digo, non estou totalmente seguro, pero é verdade que falamos desa illa de estabilidade, sí. Dos números máxicos son capas nucleares, igual que capas atómicas, pois hai capas nucleares que podemos pechar, e hai un número máxico que é 126, polo tanto, hai quen pensa que o elemento 126, que podría ter 126 protóns e un número máxico tamén de neutróns, podría ser incluso estable. Hai diferentes hipóteses ao respecto, e de aí poder seguir a atacar a outros números máxicos, eso está aí. Ahora, despois tamén está a cuestión técnica de se imos ser capaces. Supoño que se discutirá máis adiante na outra charla, pero é verdade que desde un punto de vista técnico estamos chegando case aos nosos límites. Bueno, falaremos deso despois con Marcelo e contigo, a ver se completamos un pouco. Bueno, había unha pregunta de... Solo quería acotar que neste tema da comunicación eu creo que todos somos corresponsables. Aquí se fala de escalas moi diferentes e ás veces as escalas do tempo para facer a ciencia e as escalas que precisamos medios son diferentes e solo gañaremos todos se somos permeables a dúas escalas. Entón, o decía ahora moi ben Xavier, antes era impensable que unha persoa se dedicase a facer divulgación. E cando se fai prioritario, cando hai un win-win, cando se gaña, cando se precisa cartos, cando solo a sociedade aposta por algo se ve rendible. Entón, eu creo que temos que concienciar máis no instituto, a que tomen esa palabra e que dentro do instituto
a xente nova conte o que aprende, non só que faga exames, senón que conte, eu creo que esa é unha das oportunidades de Bolonia, que a xente teña capacidades comunicativas, que fale, que diga, e que, sobre todo, que aprenda que a ciencia faise... A ciencia faise coas persoas, e as persoas, como moi ben dimano, non son neutras. Entón, igual que está moi ben que a tabua periódica que vamos presentar teña tanto rose, tanto color claro, sí, despois, sobre todo para despexar todas as incógnitas que hai por trás da tabua periódica que tamén nos fixo a compañeira, porque hai cuestións de ideoloxía, hai cuestións, incluso o cuestionamento que se lle fixo a Marie Curie para recibir o segundo premio Nobel por unha relación persoal cun compañero de laboratorio, pois o mellor se fose un home lle terían dado un premio por ligar cun compañero, e era un pouco máis non lle deixan ir a recoller o premio Nobel, non? Estas son cousas que o mellor non se saben, e a Academia de Suecia non lle interesa que se saiba. Pois eu creo que cando se conta a ciencia, hai que contar o compromiso social que hai por trás das persoas, que creo que fixestes. E de feito, non sei moitas charlas, eu que hai poucos días, pois, falamos, e Rosa, que acaba de chegar, Rosa, miña compañera, que falamos na Facultade de Química, e o puxemos de manifesto, e incluso, perdón, a novela de Rosa Montero, que conta moi ben, conta de unha forma moi sinxela todas as peripecias de María. De, sí, de María Slodowska, para nos María Slodowska Curie, pois as súas peripecias e as dificultades esas que bueno, que eran, quizáis era outra época, pero creo que hoxendía pasaría algo similar. E entón creo que todo eso debe transcender e debe contarse, evidentemente. Es decir, somos persoas que facemos ciencia e todo todo o que acontece con eso afecta aos resultados tamén. Vamos arriba. Ah, querías dicir algo máis? Non, nos vamos.